O galego brilla. Brilla pola súa ausencia, amigues. As cousas como son. O estado é de emerxencia. ¡Ya están los del gallego! Ai, tampouco te acosta tan mal. Hai que ser positivos, home. A culpa é de tanta inmigración. Ala, veña, a botar por fora. Nunca tan pouco se falou e nunca tanto descoñecemento houbo da lingua propia. É un baixón histórico do que a Xunta é a maior responsável. Pois está facendo moi mal. O resultado para Galicia xa é coñecido. Pero aquí paz e despois gloria para o castelán. Porque alguén lle chegou unha alerta co protocolo de actuación ante esta emerxencia? A min non. Non vos vaiades pensar que na Xunta están de brazos cruzados. Intensificar a exclusión do galego nos últimos 15 anos deulles un monte de traballo. Pois medidas concretas, ata 872 temos no programa electoral. 872. E lle digo máis. Bienvenido al Servicio Gallego de Salud. E facer campañas coa xente coa lingua de fora. Queda tan cookie nas redes que queremos a oficialidade do galego na UE. Non. Creo que agora mesmo, respecto do galego, hai outras prioridades. Que defendemos incluir o galego na lei de inteligencia artificial. Non. Esta xente tampouco ni podes pedir máis. Ante un estado de emerxencia sempre existen protocolos, mecanismos, accións, posibilidades para evitar a hecatombe. O imperdoável é non facer nada. Colle enerxías e pensa en colectivo. A movilización social é a chave que nos vai salvar deste desleixo. E que plan tedes? Algo revolucionario. Sen ir máis lonxe, exixir o cumplimento de todas as leis que están en teoría vixentes. Poñelas en marcha, aplicalas. Esas cousas tan raras que se acostuman facer coas leis. Quere que lle diga cantas normas está violando? Locais, autonómicas, estatais, comunitarias. A mesma ONU podería intervir. Moi ben, moitas gracias. Ai, de verdad. Hai máis de 20 anos, Xa choveu. chegouse a un grande acordo nacional pola lingua, aprobado por unanimidade no noso Parlamento. Un fito histórico que está metido nun caixón. Total, que máis das? Queremos sacalo, lucilo, darlle brillo, poñelo a andar. Que para iso se fixo. Exiximos de a Xunta de Galiza, o Estado e as entidades locais un plan de emerxencia. Proceso que esperemos que se inicie hoxe e remate antes da finalización deste ano. Un de verdade, non para que figure no escaparate, con recursos humanos, técnicos e económicos para desenvolvelo, avaliar, aplicar, corrixir e saír deste estado de emerxencia. Xa está ben de retrocesos. Activado o protocolo unha vez. E no ensino como quedaría a cousa? No ensino, pedimos a pronta derrogación do decretazo contra a lingua do 2010. Está clarísimo. Do decreto. E a aprobación dun novo que garanta os máximos niveis de galego en todas as etapas educativas. Que me dicides da televisión pública? O que pode dar de sí unha tele pública para impulsar a lingua? Que quixeron mexerme por rival. Sequera cando nos teñen diante poden vernos. Que estás a soñar? Se desartella o Star System actual, claro. As fórmulas anticuadas e as patadas que se lle dan á lingua. Hoxe ven a pintar a mona ao Land Rover o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Un pouquiño RSS, sí que cheira. Unha grella de programación á altura da nosa xuventude, tamén para público infantil, con novos referentes, cun galego coidado e adaptado a todos os dispositivos. Sería unha triunfada máxima que se potenciase de verdade o noso talento, as artes escénicas, a música e o audiovisual en galego. Vamos, garantir os mínimos legais, que tampouco estamos aquí pedindo a lúa. Defendemos os nosos dereitos, tamén na economía, no comercio. Unha oferta real e positiva do galego en todos os servizos da administración pública, en toda, autonómica, estatal e municipal. Na sanidade e na xustiza, tamén. Se o goberno non se move, nós moveremos o goberno. As nosas capacidades son infinitas e temos un ritmazo que non vexas. Participa no proceso social Lingua Vital. Conta comigo!
é comigo! E se todo saír ben,